exército. Ola parroquia! Benvidas e benvidos outra semaniña máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para todas esas persoas que quedaron choscas vendo o eclipse. Para vos vai este programa. Bueno, eclipse, un trocito, un mordedura aí de nada, En México nada. Estaban arrancando corazóns. Sí. Pero pensé que dicías en Galicia. Arrancando corazóns? Era un chiste histórico. Chiste maya, chiste de sacrificios humanos. Pensei que era de verdad. A día de hoxe espérome calquera cousa. En teoría os mayas e os aztecas cortaban ou arrancaban corazóns para alimentar a Pachamama e o sol. Porque creían que era o fin. E ora cando... E comíanse as placentas, bla, bla. Sí. E ora cando en TikTok nos poñen comentarios de buah, estades desinformando, isto non era así. Falade do voso. Sí. Es que moita película biches a de Mel Gibson. De Apocalipto. A de Mel Gibson esta. Sí. Bueno, moi desorientada non estaba. Eu creo que non. De feito, unha das películas fixeron varias entrevistas a Mel Gibson e el apuntaba, lera un montón de libros e fixera moito traballo previo para documentarse. Dime unha peli que recrea a cultura mesoamericana ou como se diga, así, con esos niveis. Mesopotámica. Non se di mesoamericana ou algo así. Mesoamericana. Non sei como se di. Bueno, non sei. Cultura nativa americana. Sabemos de non hai grandes producións que fixeran esas recreacións. E xusto hoxe vin un fragmento de Apocalipto, por eso podo dicir con certeza que era aí Mel Gibson soltou pasta, para facer esa. Soltou pasta él, que era produtor tamén. Joder, vaya puxo producción. Cartos aí, como para a Pasión de Cristo tamén, puxo cartos él así. Sí. Que tamén fixo a peli esta. A tocateja. Todas moi polémicas. Pasión de Cristo 2, La venganza, está en producción, Seica. Dices? Hostia, e como vai ser? En 2025. Resucitado ou como vai? Non se sabe, non? Resucitado. É que unha entrevista con Mel Gibson decía que podía ser unha fantasmada terrible ou algo máis histórico, máis normal. Non sei que opción colleron. Estamos en momento de fantasmada. Eu creo que... Sí, para que lle den paus. Te imaginas Cristo con aliens? Ahora poñen, o sea, para ter pasta tens que metelo a unha fantasmada, tío. Claro. O histórico xa espectacular. Se está quedando así como... Xa. Conta moi histórico, pero con algunha fantasmada. Claro. Sabes? Porque a xente aburrese rápido, a xente quere salsa, sabes? Salsa. Dice salsa. Mollo, queren mollo. Quere explosións e pirotecnia. Sí, claro. Queren o de Transformers. Michael Bay. Sí, non, esa é moita explosión, é o que máis gastou en explosións, creo. No, en coches, é o que máis coches destruído da historia do cine. Eso aprendímolo nos Meque cunha sección de Miguel. Es un destructor de coches. Que didácticas somos, ya que... Aprendemos igual que divertimos. Sí. Pero igual que aprendemos e divertimos, tamén facemos grandes patrocinios, como a da marca de moda Moeva, a marca de roupa textil, complementos, mil cousas máis, que lanzou a mellor fábrica de toldos do mundo mundial. Estou a falar de Toldos Gómez. E que esta empresa glamourosa patrocina este programa. Que conste que o mellor patrocinio que fixemos ata agora foi no Carballo Interplay. Ai, sí. Porque tremenda ovación a Toldos Gómez. Sí. E a xente estaba deseando, moita xente estaba fervendo por dicir Toldos Gómez. Sí, había xente que sabía que decir Toldos Gómez. Sí, e que eso non, me sorprendeu. Que o programa non empezaba ata que tens que renegociar o contrato. Sí, estamos perdendo pasta. Estamos, sí. Non estamos ganando, Queremos, ¿no? Bueno, non pasa nada. Miles de toldos. Estamos en equilibrado, nin ganar nin perder. Pois sí, a verdad, te sacabas o tema do Carballo Interplay e a verdad que quedou un programa chulo en directo. Chulo. Disfruteino como un cativo, en serio. Moitísimo. Aparte de que estábamos os 4, super contentos, falando de movidas moi nosas, a nosa maneira. Eu sentíme como na casa. A xente participativa. Super participativa. Nos aburrían, que eso era un medo que tiña eu, que a xente se erguera e marchara, porque estaban ali... Esto es un bodrio. Sí, é que esa xente podía marchar. Sí, foi quixesen. despois de comer. Sí, non era a mellor hora. Era mala hora. Rara era mala aí. hora como para sentarse unha hora, escoitar a xente falar das súas movidas. Riron bastante. Sí. Moito aplauso. Eso, joder, acabas... eu comentei vos a vos. Acabamos, estábamos recollendo as cousas, dixen, quero máis. Eu teño que contar unha cousa. Quero sair a facer isto outra vez.
Que pasou? Paguei a parte do público. Antón non conta, vale? Antón está compradísimo. Un saúdo para o noso fan número 1. Habría varios comprados, Antón. Como se apelida? Antón Redondo. Antón Redondo. Reburedo. Pirulero. Antón Pirulín. Antón, que participou tremenda resposta. Moi ben, e tiña a jodida, era o xogo do tranvía, e que tedes que, non sei, cando sale este programa? Poden ver en YouTube. Xa poden ver. Sí. Pois ala. Pois xa podedes bichear por aí. No do Carballo Interplay, entrades aí nos streamings e está por aí. Nas nosas redes tamén está publicado. Vale. A ligazón. A ligazón, Non podemos subir noso vídeo, prohibironolo desde produción expresamente, ademais. Non pasa nada. Dixeron, non podedes subilo. Que feo tá eso. Que feo. Foi o primeiro que lle preguntamos tamén, podemos subir o vídeo e dixen, no. Casi os agarramos do cuello aí, normal que se negasen, ¿no? Pero sí, a verdad que se presta que, jolín, vilas como, por exemplo, Carballo aposte por facer actividades deste estilo e que lle unha volta á cultura. E se algo sabemos, porque Juan é de Carballo, eu son de Santa Comba, por ali abunda unha moda que Carballo está solucionando bastante ben, que é derribando muros. Gustaríame que Santa Comba tuvera a pasta tamén para derribar moitos muros, que é pintar murais nas fauchadas estas de ladrillo. Tremendos murais. En Carballo, Ojo, cuidado, Obras de arte a pé da rúa. E está moi ben, porque é unha boa forma de acabar co feísmo que hai por todo o país. O que era pintando. Carballo e o que é Carballo. Ui, non o sabiste ben. Claro. Cando desaparecía un coche, aparecía en Carballo. Eso era a frase de Santa Comba. Se perdía o coche, ibas a buscar megafonía a constante en Carballo. Por favor, o ladrón do coche con matrícula 7534 CD. Pero ahora que pase polo concello a deixar as chaves. É historia iso xa. Hai alguén que lle dá a cabeza. No, pero é certo que o que era, o que é, e a verdad que é unha chulada pois ver como vilas que hai 30 anos metían medo e que hai outras que siguen metendo medo, non vou a dicir nomes, pero xa cambiaron. Tú estás te poñendo romántico en relación ás vilas por algo. Sí, por onde vas? Bueno, porque nos trataron moi ben en Carballo e a tope cos carballeses. Carballeses? Non sei, carballeiros. Carballeses e carballesas, ole. Pero tú estás te poñendo romántico por algo. Eu que estou contento é de que acaben co feísmo. Me cago en... Pintando nas paredes. Esa parede de ladrillo visto. E que o feísmo non só é o ladrillo visto. Sí, sabes como se chama eso? Paris Nudum. Deixar espiro. Non me fastidies que me truxamos a mesma puta sección, tío. Non me jodas, a ver. Non me jodas. Non me jodas, tío. Truxamos a mesma sección. Mira que ben, vades a poder falar do mismo. Teño unha páxina por detrás totalmente que non ten nada que ver con tema. Bravo, non vai dar tempo a nada, pero bravo. No, zafaches que viñen con cara A e cara B, como os discos. Vale, ben, porque eu sí que traio só unha cara A que é tipos de feísmo. Dale. Vale, perfecto. Vale, así tamén pregúntase que carallo é o feísmo. Pode ser que haxa persoas que vivan... Tipo la mañá cando te miras ao espello. Pero eso, que hai xente que vive no feísmo, pero non sabe realmente que está vivindo no feísmo. É a definición da Real Academia Galega, por decirlo así. Medo me dá. O feísmo, tamén coñecido como maltrato da paisaxe, é un termo acuñado en Galiza para referirse a unha problemática específica galega. Trátase de construcións humanas que degradan o contorno e que chocan de fonte coas cánones estéticos do propio lugar, e que foi definido como un desleixo generalizado que impera en boa parte das construcións do país e que se fai especialmente patente no medio rural en aquelas zonas onde se sofren estragos pola especulación urbanística. Ansiedade me dá a escoitar isto. É que me poño mala. Ti que estás buscando a parte bonita. É que me poño mala. Eu engadiría algo a esa definición, porque tamén entra en feísmo, non sei se tamén o biches, o tema das paisaxes puramente ditas, o sea, o de traer plantacións que non teñen nada que ver. Por exemplo, o eucalipto é feísmo. Considérase feísmo. O sea, non ten por que haber edificio. É que eu diciro un pouquiño disto, porque en si o feísmo está relacionado cunha estética. Por dicirlo, non é unha escola. Non hai a escola de feísmo. Efectivamente, pero non é unha escola artística en relación a que sexa algo que se estude en arquitectura, pero sí forma parte da arquitectura. Entonces, eu non sei se sabíades que a arquitectura é un arte. Es más,
porque ora xa non, pero formou parte dos Xogos Olímpicos moitísimo tempo. Que dis? Os lo juro de verdad. En serio? Xurado. Hostia. Porque forma, o sea, é unha maneira creativa de crear vivendas, espazos. Entonces, tú que me estás contando? Facían columnas ou que claro, facían? construir unha columna moi rápido. No, Claro, tiña que sí. ter nos xogos o que tiña que ter algo que ver co deporte, o que fixeras. Claro. Ou que Un te inspiraras estadio, en non teño barrio. nin idea de como iba o vale. asunto, pero sí. Entonces, partindo da base de que a arquitectura é algo creativo como tal, si o feísmo sale de aí, porque é unha estética, unha maneira de expresión que xurde dun contexto económico e social moi concreto, dun país moi concreto, non, tú que dis que maltratas o paisaxe é como se lle dis a Picasso que non che gusta a súa obra. Eu non sei, aí a mí... Boom! Boom! Bueno, pois, Boom! pero aí entramos claro, na subxetividade de todo, claro, que Claro, sei. eu, por exemplo, cando analizo as Subxetividade de decir que algo non che gusta. Ah, Perdona que che diga. Pero por eso, pois o fismo non me gusta. Pero que o fismo moitas veces Pero por eso esconde... hai que cambialo. Hombre, hai No, asociacións ok. para tirar cousas porque pero... ai, el contraste entre el ladrillo e la piedra, Dios mío, me muero. Pero moitas veces o que esconde o fismo é irregularidades, e iso sabemos todos. Sí. Hai moitas irregularidades detrás, o sea, a nivel ilegal. E o que se fai co fismo é tapar ese tipo de cousas ou estendelas, etc. Claro, é que eu traio tamén as causas porque existe o feísmo, porque o feísmo, como decía Lidia, non é unha escola que se aprende na Escola de Arquitectura de La Coruña, que din ali están, a ver, vamos a facer esta No, máis ben é parede. desaprender cousas, máis ben o fismo. Pero escoita, pero sí que é unha decisión estética. Inconsciente totalmente, A consciente veces non é. consciente, a veces inconsciente. Normalmente inconsciente. Moi inconsciente. Porque por Moi. desgracia cando hai feísmo é porque non hai probablemente o material ou os medios como para poñer eso supuestamente bonito. Eso pensaba eu hai moito tempo cando decía, para min o feísmo é o resultado dunha sociedade pobre. Non hai cartos e non podo poñer a casa bonita. Pero non é tal que así, porque investigando unha das causas do feísmo, como apuntaba Miguel, é a especulación urbanística. Sí. O construir por construir e ganar o máximo posible. Pero aí por que? Porque fan as leis mal. E esa é outra causa. Ah. A lei urbanística que non estaba ben feita e moitas veces en algúns concellos, podemos revisar a hemeroteca, os políticos daban licencias de obra que non tiñan que dar, por exemplo. E se convierten en concellos horribles. Por exemplo, Sí. igual hago aquí un paréntesis e abrimos outro clip rollo Ferrol, pero e eso que meu pai é de Carballiño. Non me preocupes, salí de Ferrol outro día no café ver. Non Sí. fales mal de No, de Carballo, de Carballiño. Ourense, Ah. que Ourense ten o seu aquel tamén. Es que Carballiño tiene unha dos Sí. pueblos, hostia, pero biches os edificios que Non. e iso que meu pai é dali, eu son dali, o sea, para que fixades, me vou a lanzar pedras contra o meu tellado. No, o teu pai non é, o teu pai é de Polonia ou de de Ucrania. Partovia. De Partovia. Bueno, está ao lado, jodín. Que sitio se chama Partovia? Por favor, Lol, si vades lol, lol, lol. Si vades a Carballiño, podedes ver edificios de 14 e 16 alturas que rompen ca paisaxe. Por favor. Eso que tamén é unha cuestión de vamos construir para arriba. Mira, onde se ve realmente a diferencia entre o que é conservar o patrimonio propio e o especulación e o feísmo é Curcubión e C. Vos ides á ría de C Non ou de che podo Curcubión, dicir non sei que como se chama a ría. Está Curcubión de pedra, super limpiña, cuidado. E ao lado, literalmente, na mesma rúa, está C. Nun goberno ao bloque, noutro. Tamén. Sí. Non queremos Por facer a casualidade, non sei se La, algo que va. ver. La. Non Eu quería- non dixen nada, eu non dixen nada. Pero o certo é que nun lado está C, que é un monstruosidade de edificios a ladrillo, e noutro Curcubión, que evitou a especulación urbanística porque lle tiñan ganas tamén. E se seguimos un poquinho máis para diante está Fisterra, que xa dá medo. É dicir, os peregrinos que chegan ali, eu non sei como non escapan de volta para atrás. No, pensan que non chegan ao faro, botan a correr para atrás. Sí, pensan que está construído por locos que realmente creían que eso era o fin do mundo. Entonces Sí, está sí. levantado con refugallo por todos lados. Véxote xa como... No, es que vos iba a falar de outra cuestión. No, este, vale. este programa é para convencerla e traerla ao Vos noso sabes territorio. que, mira, Totalmente, pero totalmente. estou vendo que últimamente estades moi en contra de min, No Carballiño Interplay. É que non fixeran outra cousa que non fora non darme a razón. Pero no, Que vamos a canta comentar. claro, E hoxe canta claro. Hoxe vamos a quitar a razón. No, pero mira, estades falando de
unha expresión do feísmo moi a grande escala, moi de edificios, sabes, de cousas como moi macro. Pero eu vou ao feísmo xa máis minimal, como a ese tambor da lavadora que utilizas como tarrón para un aloe vera, a ese somier que utilizas para poñerlle de valla as ovellas a que non pasen para o do lado, a esas ventanas que convertes nun invernadoiro. Joder, sí. O feísmo é fucking reciclaxe e reutilización. Totalmente, aí sí que che dou a razón 100%. Eso sí. Pero eso claro, pero eso transformar un obxecto para darlle un novo uso. Sí. Eso... Maltrato da paisaxe, me cago en tus muertos. No, eso non é maltrato da paisaxe. Eso sí que ten sentido. Porque a máis non ten nada que ver ca especulación urbanística. Eso é verdade, eu dou xa razón. Hombre. Eso é reutilizar, son os 3 R's, non? Reciclar, reutilizar e a outra que non me acordo. Logo pode quedar máis... A outra que quedou un terceiro de eso por aí colgando. Sí, pero é certo, aí sí. No. Pero as bañeiras a brevadero. Total. Esas son feas de carallo, que collen aí o verde. É que tampouco son positivas para o medio ambiente, Ti dis que eso... soltan... Claro. Ti dis máis positivo é meter a Altri aí no medio do... No. Altri sí que é feísmo. Maltrato da paisaxe depende de con que o comparemos. Eso é contaminación xa. Estou sacando todas as miñas armas. Sí, xa vexo. É nazis, que son uns nazis. No, pero claro. A quen lle gustaban as columnas e todo ben construído? Os nazis. É verdad, esa iconoclasta, todas as prazas, todo rítmico, métrico. Todo moi ben, sí, todo a posta en escena esa. Joder, es que a min pareceme guai porque son como... Gústame chamarlle solucións arquitectónicas. É que teño aquí isto, non sei moi ben que facer, necesitaba que aquí na casa tivera un apartamento para jaliñas. Pois vou utilizar aí esas persianas que quitou agora Manola, sabes? E coloco as persianas para facer un jaliñeiro. Solucións arquitectónicas que che gustan, moi ben. Que non che gustan, aí teu problema. Pero se lle gusta a persona que as pon... Debería de perseguirse, eso. O sea, hai xente que persigue. A Xunta deu axudas o ano pasado para acabar co feísmo. Había incluso un programa da Galega de que era... euros. Como era o programa este da Galega? Como era? Casa Bonitiño? Como era? Había un programa da Galega que iban a túa casa... Galicia Bonita, non? Galicia Bonita. Si é, non? E xa reformaban. Bueno, reforma, sí. Daban unha man de pintura para intentar acabar co feísmo. O sea, Lidia, ti eres pro declarar ben de interés cultural o feísmo. Vamos a ver, mentras a ese nivel tan grave. Mentras a casa non este caendo a cachos e faga que peligre a vida de personas, ou sexa unha casa para ratas, sabes? Me refiero, e non sea un lugar antixénico. Eu penso que forma parte de nós e de como nos fomos construindo, que aparte está moi relacionado co chabolismo. Sí, pero eso é chungo. Hasta que punto é chungo? Porque hablar gallego en un momento foi moi chungo, entiendes? Pero agora non. Eu creo que é unha parte moi mala da nosa historia. Pero es que eu quito as cousas do que se considera feísmo a Arzúa e non é Arzúa para min. Oi, pero... Que estaría máis bonita a gusto de quen, do que fai casas modulares cuadradas que non teñen nin tellado. Horroroso tamén, horroroso. Claro, pero ti estás agarrada á nostalgia da histórica do contexto. Déjame romantizar mi vida. Claro. É que outra causa, porque había unha longa lista de causas, é tamén a forte especulación, a longa serie de ciclos migratorios, é dicir, a xente que tanto marcha como que volve. Sí. Claro que ou fago agora a primeira parte da casa, marcho a migrar, logo volvo con cartos e fago a segunda. Logo vou a Francia e me gustan os castelos e lle meto un minarete ali. Ui, ese outro e fago tres cousas. É unha estendida falta de interese pola arquitectura tradicional galega. Que claro. Esto que facían antes os dos pazos é unha mierda. Hasta que punto? Vamos construir unha ensancha hipotente en Santiago para criar ratos e meter os estudiantes dentro. Pero o feísmo tamén se pode considerar en parte algo moi noso. Bueno, en parte non, é algo moi noso. Sí, é realmente noso porque... Claro. Sí. É que iba a comentar unha anécdota que se vos ides aos barrios galegos de Euskal Herria, os barrios galegos teñen moito feísmo. Claro. Pero porque eran pobres e non tiñan cartos para construir outra cousa mellor. Hai que avergonzarse deso. Non me avergonzo, pero tampouco presumo. Rexoubas, mira. Digo, podo facer unha cita. Por favor. Aquí, que atopei eu hoxe. Cita que me pareció algo espectacular. A ver. Leo, vale? Isto sacado de Mundo Estrella Galicia, oite. Ha llegado a ser moi relevante
en cuanto falando do feísmo, ha llegado a ser muy relevante en cuanto a la problemática arquitectónica, llegando incluso a celebrarse congresos y foros de expertos para buscar soluciones a esta práctica que, en definitiva, queda asumida como canibalismo turístico. Galicia caníbal, a tope. ¡Guau! Totalmente. Construcciones que no encajan con el paisaje a medio terminar, que rompen la armonía estética y funcional de un paisaje. Totalmente. Non estou de acordo. Que forman parte do noso paisaje, hombre. Nada. No, É pues... como, por exemplo, cando viaxas a Alemanha e ves que están reconstruindo vilas enteiras porque despois da Segunda Guerra Mundial construíuse a lo loco porque había que meter a xente nas casas. Sí. No, e claro, olvidáronse de aplicar a súa propia arquitectura tradicional e fixeron bloques de edificios horrorosos. Pero por que son horrorosos? Porque se construíron nun momento concreto que nada ten que ver. É como se agora imos ás favelas de Brasil e lle dicimos á peña queda vivir nunha chabola que sempre se viviu así. No, pero Pues non é o mesmo, porque tú agora mesmo tamén é certo que o feísmo se practica de outra maneira. Por exemplo, Pois era o que vos decía, que o feísmo ahora, de alguna maneira, hai moita movida que está facendo que desapareza. sí. Pois tremendos murales e tal, pero eu creo que erradicar o feísmo sería quedarnos en unha parte moi propia nosa. Pero o transformar, sí, o sea, utilizar un obxecto, darlle unha vida útil distinta e a reciclaxe, eu estou totalmente de acordo. Pero o tema mezclar pedra con ladrillo, no. No, o tema e deixar fachadas espidas, esas cousas, mezclar colores rarísimos, Sí. no, eso no, e máis é onde máis se ve. Ahora imos a pillar un día Claro. pola noite a Lidia en Carballo limpando os murais. Sí. No, a ves, ese punto no. a Lidia no. borrándolos Os aí. murales son preciosos, claro. Vamos a ler Bueno, logo teño unha listaxe. cousa que era. Sí, lea a listaxe. Vou a ler unha Tens listaxe razón. que en Sí, sí, sí. 2005 os arquitectos Pablo Ramil e Javier Ferreiro fixeron unha clasificación de 34 tipos de construcións que consideraron feísmo para categorizar. Pero noutros lleches as 34, non? Non trouxen 34 Vale. variantes de feísmo, senón algunhas que, bueno, xa tratamos aquí e que son interesantes. Vale. Así que nada, vamos a ler diferentes categorías de feísmo. O Valum. Eles chaman así, moi gracioso porque lle poñen nomes en latín. Valium. Valados, cercos, muros e peches empregados para lindar as propiedades privadas. A favor. Os famosos somieres ali Sí. polas estradas. Vale, eu estou a favor, ves? Porque é unha reciclaxe. Ou pedras, Eso é reciclado. mismamente. Eso é tradicional. Vale. O mítico valado. Pero vamos aí, consideras tamén feísmo? O que? O poñer pedras e logo un somier e logo máis pedras. No. Bueno, claro, poñer o somier Esa é feísimo. Qué bonito que é queda unha o combinación de somier, tradicional. hombre. Eso se chama, en historia do arte se chama culto a ruína. Cando respetas o antigo e o delimitas de forma en que o antigo se ve e o novo tamén se ve e se respetan mutuamente. Pois é como un boomer dicindo best, un pouco o Sí, mismo. é igual. Bueno, non sei exactamente se é así a explicación, pero é parecida. Vale, vamos a seguir con diferentes categorías de feísmo. Sí. Torreón, esto a min é das que máis me arrepían e me ferve o sangue. En plan? O dos castelos, non? Estruturas con forma de pazo ou torre que son vivendas particulares, pero modernas estruturas de pedra, cemento ou aluminio. Estas construcións tentan imitar fortalezas medievais sendo un xeito de maltrato a paisaxe. Hai unha enribadumia. moitos. Hai unha enribadumia que é super chunga, Hostia, que que é maltrato a un baixo paisaxe. normal de casa e o segundo piso xa como un medio castelo, tal. É dun veciño, eu creo que é un veciño con un complexo de rei que Fora broma, o complexo de pertencer a la alta aristocracia fixo grande. Pero é unha aberración. Tuvo grandes resultados no arquitectónicos. É unha aberración. Sí. E hai algún concello que a casa do concello é unha aberración destas, que é como unha especie de torreóns. Monstro. Paries nudum consiste en deixar as sí. fachadas das construcións inacabadas ou espidas, é dicir, ladrillo vista se chama. Mors súbita. Edificio onde só existen os alicerces ou columnas de formigón. Trátase de construcións abortadas onde só se conserva o esqueleto do edificio, generalmente por falta de medios económicos ou paralizadas por cuestións legais. É dicir, vos ides pola Mariña e hai un montón de edificios que só teñen columnas, é o teito. Ainda tiraron o famoso este que había en Lugo, un grande, que o tiraron fai pouco, despois de moitos anos de batallar, non sei se vos dades conta. Un esqueleto ali que estaba claro, enorme. Claro, que da peniña, que están sin utilizar, Sí. pero os lugares, eu sigo defendendo, os lugares que están habitados
por xente que quere ter eso así, porque Bueno, pode. home, claro. Pero igual non lle queda outra. Ti crees que se imos a unha persona que ten a casa super de feísmo, é dicir, que a súa casa é a representación do feísmo, Sí. e lle damos, o que sei, 5 millóns de euros para que a reforme, non a reforma? Marcha, face la casa, sabe Dios dónde, que me estás contando que vai a Claro. reformar la casa. Mu- Claro. É ver, A ver. cos 5 millóns no banco e arrastrando un somier. Eu creo, joder, eu collería a alguén que cando acabes de enumerar isto, se ten todas, que faga a súa casa como museo do feísmo e se No, lucre con Roberto. elo. Imagina que vaya facendo check en todas as que están, sabes, como un cóctel. A É ver que chamarlle maltrato da paisaxe é heavy. É maltrato Maltrato da da, pero maltrato se da sí, fucking paisaxe é é que tú te maltrato. fagas un botellón cos amigos no medio do monte e non recolle las cáscaras tamén. Tamén. Pero o rascacielos este, o edificio este que hai en Vigo, en Samil, na illa de Toralla, eso es sí, maltrato a sí. paisaxe. Non sei se o teño Ves por aquí. Ese pirulo aí, tío. que non ten Eso sentido. chamase iconoclasta. Iconoclasta, claro. Iconoclasta que eres, Fascistas, joder. Feísmo iconoclasta. A ver, tamén che digo, hai que ser moi friki para coller e poñerle nombres en latín Sí. a día de hoxe a tipos Moi de guai. feísmo. No, eso velo Superguai. dende unha posición de superioridade, non me gusta. Totalmente. Sí, é Unha verdad. posición de Nadie soy está arquitecto, entendendo eso. Eso é teño verdad, ego é moi verdad. alto, son Morto arquitecto, vou súbita. a denominar todo isto baixo a mi. Pero eu non vexo aos peregrinos chegar a dicir, que bonitos os pilares así a vista. No, de os cemento". peregrinos din, "Ai, que bonito este." Mira. Hostia, mira, vou non Que exportar. mentireira. Sí. Na miña zona todos así. Sí. Pois mira que listos son. Vou coller isto, vou non exportar Sí. para Murcia, que é de onde veño. Vou levar para ali o somier. Pa New York empezan a aparecer Sí. somieres na Nueva York, Times Square. hai moito feísmo en Nova York. Sí, en Estados Unidos en xeral é feísmo, que tamén aproveitar cada un como lle vai o seu. Que traías ti? Porque queda nada. Eu traía un último apunte. Fun soltando cousas de forma inteligente por aí. Sí, é que tú me roubaste. É como hai que claramente. sobrevivir neste programa. No, Miguel. sí. Pero mira, a de fagocito está chula. Fagocito? Comenta aí o feísmo fagocitador. Das categorías de feísmo é o fagocito. Dase sobre todo en construcións rurais, cando unha construción máis antiga é absorbida e fagocitada na estrutura dunha nova construción, integrada nesta última xeralmente con resultados pobres. É dicir, un pazo e ao lado un torreón así de cemento para arriba. Claro, porque a bella sigue estando por aí. Pois a min feísmo é que chante o teu puto chalé no medio a medio de 4 casas bonitas. Totalmente tamén de acordo. Sí. Sí. Chalés fora do Estou rural. dicindo moitos tacos para ser ahora aquí. Pero eso é unha forma xa de combatir o outro tipo Como de... di Aí xa nos vamos á Martín, ideoloxía. como di Martín, hai moito neoruralismo, que é xente que non ten ni puta idea do que é o rural e van ali a vivir ao rural. Sí. E non Hombre. saúdan cando te cruzas con eles. E levan as súas casas E no modernistas, rural, sí, minimalistas sí. tamén. Eso non me gusta tamén. Ti vas ahora pola... Iso sí que é maltrato, pero maltrato non só da paisaxe. Eso para mí tamén é maltrato. Ah. Sí. Sí. Que vas ahora por aquí, por la fora de Bertamirán, e indo para Santiago, e hai un montón de caixas de mistos con fiestras que meten medo. Eso para mí é feísmo. E 0 unidades de personalidad, by the way. Pero moi ecosistema todo. Sí. Vale. Que susto nos acaba de meter Juan. Mirou para o móvil dicindo non está grabando. Eu pensei que se lo trucutara. Mira, eu teño unha cousa. Acabamos o programa, moitas gracias. Ai, mentira, quedan 3 é unha cousa de 40 segundos. Que no programa en vivo do Carballo Interplay ti acabaches esta tua sección e dixeches, isto é algo novo para mí, é unha Sí, experiencia. E ademais foi como unha vinganza, porque fixen máis rápido Sí, para, sí. para deixarvos a vos despois É máis un tempo. silencio de, bueno, e agora que? Ahora que? Sí, no, eu traía unha cousa que sabía que non ibas ir por aí, que é a conspiración do feísmo. Porque hai xente que di que non existe, que non cree. O sea, hai xente como... Negacionista. Hai negacionistas do feísmo. Esa parede está sin pintar. Sí. Non é verdad. No, pero como concepto e como tal non creen en él, non creen que exista, que igual claro, Lidia é o claro exemplo de negacionista. Hai feísmo, ela defende o feísmo. Ela defende, é verdad, ela son defende. super consciente do feísmo. Tú eres consciente de que está aí. Sí, Completamente. super consciente. E non o negas en ningún momento. No, o é máis abrazas, chego a un sitio e digo, "Ño, vaya feo que hai aquí. isto está moi mal." Pero entendo que forma parte de nós. Pues Como esa parte da túa personalidade que sale de vez en cando e ti. Eu tamén son así. Pois un pero pouco é eu creo que varios puntos do discurso que teñen os feístas negacionistas encaixa con a defensa que ti faz. Entonces eu creo que vouche dar o seu número de teléfono que teñen unha asociación. Claro, para que fales con eles, que igual Pero negacionistas... dis como punto intermedio.
Para convencelos de que existe está bien. No, digo que varias das cousas que ti dixeches a modo de defensa, eles xa teñen elas pensadas, Eles utilízana como unha especie de cousa tamén como en contra para decir que non existe. Por exemplo, cousas que decías relacionadas con que o dos somieres, que todo bonito, que forma parte da nosa idiosincrasia. No momento en que algo forma parte da nosa idiosincrasia, forma parte da nosa forma de ser e está xa inculcado como xa o exprimimos ao máximo dentro da nosa sociedade, aí xa non existe como tal, porque xa parte noso, e se parte noso é como que tes o fígado o tes aí, forma parte do teu corpo. Entonces non existe como tal. Bueno, é un punto que defende como existe, claro, por eso dicía que ela é medio negacionista feísta sin que vaya por aí. Pero non o nego. Non o negas. Ti velo. Eu vexo. Ti velo, non necesitas. E disfruto. E digo, que sería a casa de miña abuela sin esos invernaderos feitos cristos con ventanas recicladas? Bueno, por eso digo, que igual falas con esta xente e aprendedes un do outro e podes... Ao mellor fago un podcast con eles. Igual faz un programa, igual dache para 40 programas, un por cada feísmo que hai. Eu estou de acordo con varios dos que dixeches, dos varios tipos, e con outros non, por exemplo. Con cales non estás de acordo? Co tema de co do rascacielos da Illa de Toralla, non estou de acordo. Co iconoclasta. Horroroso. Outro exemplo de iconoclasta, de feísmo iconoclástico, é a maldita ponte que está en riba das Torres de Catoira. Eso é feísmo. E a min, eu sempre que fun a Catoira dixen que lle poñan unha bomba a esta torre, por favor. Por favor. Bueno, que corten a estrada estaría moi feísmo. É que ahora mesmo eu prefiro dar a volta a ría en vez de derrubando muros, derrubando pontes. Que teña unha ponte clavada no medio dun centro histórico. Ti prefires cruzar a nado, ¿no? Totalmente. Pero que poña un ferry. Ante todo. Veña, ante todo. Alegato final. Quedan 40 segundos. O feísmo, igual que calquer tipo de expresión arquitectónica, vale? Forma parte dunha expresión propia e non podemos impedir que a xente se exprese, aínda que sea de forma inconsciente. Pero que non é arquitectura, é o que defenden os negacionistas. Ai, la madre, sal daqui ahora mismo. No, eu digo que os negacionistas do feísmo defenden que non é arquitectura, non se pode considerar que somos así. No, por favor. Esto se está parecendo o podcast de A Tierra Hueca. Mando un saludo. El podcast de La Tierra Hueca, dos tipos de Mr. Tartarian. De Mr. Tartarian a outro. Discutindo aquí sobre... A min gustame discutir con vos, Teño que admitir que é algo que me... Ainda que realmente estamos pensando todos cosas diferentes, é todo un puto show, pero... Non pasa nada. Pero bueno, estuvo moi interesante, a verdad, isto do feísmo, e vai dar que falar, porque no país sí que hai un debate importante sobre o feísmo, sí ou non, así que, bueno, está ben. Así que nada, moitas grazas Miguel, moitas grazas Lidia, moitas grazas Juan, e moitas grazas a todos vos. Felices! Abur!